O Executivo rianxeiro, a través da Mancomunidade Barbanza Arousa, avanza no proceso de licitación do proxecto de rehabilitación e renovación do Museo do Mar. A actuación enmárcase no Plan de Sostibilidade Turística con financiamento europeo, que se está a executar en Barbanza Arousa, con actuacións previstas en cada un dos 4 concellos que a integran. Todas as actuacións en todos os concellos, o marco condutor que teñen é a posta en valor da nosa tradición mariñeira, dos produtos locais e tamén dos viños da nosa ISP. Entón, no marco disto, ten moito protagonismo, como non pode ser de outra maneira, a tradición mariñeira, a conserva, as aljaduras, etc. Entón, cada concello, tamén en función da súa propia identidade, vai abordando estas cuestións. Segundo informou o alcalde, o investimento destinado á mellora do Museo do Mar ascenderá a uns 250.000 euros e permitirá rehabilitar e renovar as instalacións actuais do espazo, cun destacado papel na oferta turística que se presta non só a nivel local, senón tamén comarcal. O que faremos será aproveitar eses fondos para facer unha rehabilitación importante do museo, que tamén necesita, polo paso do tempo, distintas actuacións. Aproveitaremos para mellorar tamén todo o que ten que ver co ámbito expositivo do museo, renovar panelería, renovar discursos, renovar o relato do propio museo e tamén facer actuacións que permitan que o museo estea moito máis aberto, que sea un espacio acolledor para levar a cabo distintas accións, distintas actividades de promoción dos nosos produtos, de divulgación da nosa cultura mariñeira, unha cuestión que é complexo en todo o ámbito museístico, abrir as portas, as paredes dos centros museísticos para levar a fora os seus contidos.